En novembro xa hai quen comeza a prepararse para o Nadal, aínda que tamén hai quen prefire esperar os últimos días para planificar todo. Nas rúas as respostas son dispares. Aínda que pareza lonxe, o mes de decembro está á volta da esquina, e con el as esperadas festas do Nadal. Moitos veciños comezan a facer as súas primeiras compras, buscando agasallos ou decorando as súas casas, aínda que en moitos casos son detalles pequenos. A ilusión por anticiparse á festa vai tomando forza. Hombre, porque a compra, como empezamos ahora casi no verán, cos produtos navideños, pois pouquiño e pouco. Non obstante, tamén hai quen prefire deixar os preparativos para os días previos á celebración. Algúns aseguran que prefiren gozar do Nadal sen tanta anticipación, facendo todo a última hora cando se chegan as datas máis importantes. No, ainda non. No, todavía no. Bueno, no, normalmente un par de días antes das Navidades. Non vas a comprar 4 meses antes as cousas para Navidades. As ceas familiares son das grandes tradicións, e aínda que hai moita xente que o celebra en restaurantes, a maioría da veciñanza prefire optar ás vellas costumes e cear cos seres queridos nas súas propias casas. Fora non, que os jubilados non podemos. Con todos os netos e sogras e todo. Exacto, a herencia de pais a fillos de toda a vida viñeron dos abuelos máis antes. Na casiña máis íntima e máis familiar. Cenar todos juntos e estar tan contentos. Mentres o Nadal se chega, as eleccións sobre cando comezar a prepararse varían, pero a atmosfera festiva xa comeza a sentirse nas rúas e nas casas de moitas familias.